accesible de leer y de descubrir tantas cosas como las que han ocurrido en una vida tan fructífera y tan fantástica como la de nuestro personaje, nuestro querido Fan Fan. Yo soy fan de Fan Fan. Como es el personaje que hace un momento que entro y le digo: "Fanfán, estarás orgulloso de ver tantos amigos en la sala". Dice: "Qué pena de non cobrar a entrada, carajo". Por lo tanto, ya veis que su capacidad innata de sorprender es total y absoluta. Sinceramente. Estar muy orgulloso, Fanfán, de ver efectivamente tantos y tantos amigos que tienes hoy aquí. Tienes muchísimos más, pero hoy tienes un montón de ellos. Como no tenemos un maestro de ceremonias, yo probando, pues me puse ya a hablar. Creo que aquí nuestro gran escritor, hombre polifacético donde los haya, músico por excelencia, nos va a deleitar con una de sus obras maestras. Benito. Bueno, por aí que escoitase. Seguramente, sí. Boas tardes a todos, moitas gracias, sobre todo no nome dos ponentes, facendo este pequeno tempo a esperar por a representación das autoridades, quero manifestar Samantha. Xa non temos que esperar. Bueno, quería primeiro xustificar a ausencia do alcalde, que ten unha pequena intervención quirúrgica e non pudo asistir. Manifestar a importancia de que hoxe un sábado soleado no medio destas choivas intermitentes, un sábado soleado donde saídes dos vosos fogares e vides aquí a participar, pois, nun acto humanamente familiar, sinxelo, como é, pois, un cariño cara a Fanfán, que xustifica a elaboración de un libro, porque o que se lee, o que se escribe lese e permanece, e Fanfán merece estar un pouquiño nese mundo da eternidade. Entonces, inicio este acto cunha peza musical que, por certo, foi el o que me indicou a música que quería, que neso tamén é un pouco exixente. Unha vez que remate esta peza, pois dareille paso a edil de Cultura. Despois xa tocarei outra peza, porque sempre que a música e as palabras se van intercalando e mistúranse, convírtense en cancións, e as cancións evócannos, elévannos ao mundo dos recordos e fan que a vida sexa un cúmulo de anécdotas felices. Despois fará a presentación o que xa estuvo falando, o noso ilustrísimo Roberto Merino, compañeiro deles compañeiro de Fanfán e de Gerardo, de fazañas e de amistade, e despois Gerardo terá o seu punto donde nos explicará a labor que fixo co busto, e despois falarei eu, explicando tamén o que me costou facer encher esas follas de letras e palabras. E ao final terminará falando pois o pasteleiro, pondo a guinda final no acto. Espero que non perderades o tempo, que estedes a gusto, e sin máis, comenzo con My Way de Frank Sinatra. Bueno, boa tarde, benvidas e benvidos. Disculpar a ausencia do alcalde. A miña presenza xa aquí va a ser como público para disfrutar desta presentación. O auditorio sempre se encontra moi feliz cando se encontra cheo de xente que vén a ocupar unha butaca para disfrutar, bueno, pois da cultura, e sobre todo nesta ocasión que temos a un veciño ilustre de Verín como é Edelmiro Mateo, que homenaxea a outro veciño ilustre de Verín que é Fanfán, cun maestro de ceremonias excepcional como é Roberto Merino, outro verinés de categoría, e Gerardo Fernández, outro artesán tamén das mans como Roberto. Para nós é un orgullo, está claro que temos un pobo cheo de artistas e de talento, este auditorio non se pode atopar máis feliz de acollelos aquí, e para nós tamén é unha tarde moi especial, espero que disfrutedes de todas as palabras destes grandes homes verinenses que son un orgullo e que levan o nome do noso pobo alá onde van e sobre todo arredor da cultura, que creo que é fundamental. Para min, hoxe, aunque imprevisto, é un absoluto orgullo poder acompañarvos desde esta mesa. Agardo que disfrutedes desta tarde, da lectura deste libro. Fanfán, espero que tú tamén teñas unha tarde moi especial, estás ben rodeado, eres ben querido, e ademais por todo este talento. Así que grazas a todas e disfrutemos da tarde en compañía, en moi boa compañía. Agora vou a tocar un bolero de Vera Aramburu que se chama 20 años. estar aquí. La verdad es que es fantástico ver el auditorio lleno, sentir efectivamente cómo Fanfan tiene tantos amigos que han venido aquí para homenajearlo, que es en definitiva lo que el libro hecho por Edelmiro Mateo, para todos nosotros, ha querido desarrollar, que es un poco un libro que intenta contar algunas de sus múltiples y capacidades de haber hecho disfrutar a mucha gente, a muchos de nosotros que en el ámbito del carnaval entendíamos que era el personaje que sin saber lo que pasaba o sin saber lo que hacía Fanfan, no quedábamos ni contentos ni tranquilos. Este libro, que es un poco, también un poco contada resumida, que está hecho además con mucho cariño y con mucho talento por parte de, una vez más, un personaje polifacético, un hombre del Renacimiento aquí y ahora, que al leerlo, sinceramente uno se encuentra con tantas vivencias y con tantos años que ya han pasado, pero que los hemos disfrutado y que los vamos a recordar con muchísima, sobre todo ilusión, ¿no? Con muchísimo cariño. Por el libro pasan infinidad de personajes que, sobre todo en el ámbito de la fiesta, estamos a 31 de enero, yo creo que habéis elegido bien la fecha porque dentro de unos días empieza el nuevo carnaval. Por lo tanto, el inicio de toda esta, digamos, dinámica que ha hecho del carnaval de Verín ser uno de los más importantes de España, pues sin duda es muy acertado. Por lo tanto, yo quiero reiterar sobre todo mi admiración por cómo se ha desarrollado la faceta de contar las andanzas de Fanfan en todos sus ámbitos, personaje que sin duda tiene una capacidad de improvisar, tiene una capacidad de ser él especial, que yo en toda mi trayectoria profesional y personal no lo había encontrado jamás. Luce la imaginación en cualquier momento. Antes le contaba la anécdota de nada más llegar, lo que me dijo al decirle lo que ya les conté. Oye, Fanfi, tienes que estar contento por la cantidad de amigos que tienes ahí. Qué pena non haberlles cobrado entrada. Eso quiere decir cómo es. Bueno, y como tenemos que hablar del carnaval, a mí me gustaría recordar algo que no está en el libro, pero creo que es de justicia que lo diga. Finales de los 70, principios de los 80, se constituyó una comisión del carnaval formada por Antonio Lima, Limia, Fernando Fuentes y yo. Ahí entendimos que había que hacer algo para que el carnaval no fueran simplemente las historias que contaban, por un lado Fanfi, por otro lado todos esos personajes que eran indiscutiblemente carnavaleros por sí, los Araujos, Pescadillas, bueno, son tantos que no sería bueno contar unos cuantos y dejar a otros sin hacerlo, ¿no? Lo que sí es cierto es que entendíamos que sería importante buscar una fórmula que ayudara a que el carnaval de Verín se consolidara como un lugar de destino para apoyar también no solamente el conocimiento de lo que significaba los méritos que tiene el carnaval, desde el cigarrón hasta las capacidades de Fanfán, de hacernos disfrutar a todos, sino que se convirtiera en un lugar casi de peregrinaje. Iniciamos una fórmula que creíamos que era la correcta, porque era lo que hacían en las fiestas de Orense con el tradicional desfile de carrozas el último día de las fiestas. Creo que fue un auténtico exitazo. Desde entonces aquí las cosas han mejorado muchísimo y sin duda ninguna hoy el carnaval de Verín es ya una cita obligada, no solamente para todos los verinenses, sino para todos los que hayan tenido la capacidad de venir alguna vez, porque ya se han hecho verinenses de corazón. Yo creo que en todo ese esfuerzo, Fanfan tiene el relato, o los relatos más trascendentes y más especiales. Él se ha hecho, o ha hecho que el carnaval se asocie absolutamente a su figura, a su imaginación, a su capacidad de improvisar. Y sobre todo haciéndolo incluso con muy pocos recursos, porque ser imaginativo con muchos recursos puede ser difícil, pero es más fácil. Pero hacerlo con medios muchas veces muy elementales es una prueba, una vez más, de su talento, de su carácter, de su capacidad de, bueno, improvisando, llegar al corazón de todos nosotros. Una vez más también tengo que recordar que Delmiro, que Miro, ha sido capaz de plasmar tan acertadamente todas esas vivencias que la lectura de este libro va a ser un recuerdo que va a permitir que no se agote nunca el espíritu y el digamos, dinamismo de la fiesta por excelencia, que es el carnaval para todos nosotros. Yo he tenido la oportunidad de ser vecino y amigo de Fanfan durante mucho tiempo, pero cuando de verdad lo he disfrutado es cuando hemos hecho un grupo de amigos una propuesta para la alcaldía de Verín, capitaneada por el entonces Santiago Cid Harguindey, Verinenses Independientes, nos hizo juntarnos para hacer, bueno, una labor que considerábamos importante y de evolución en la villa, y los encuentros que teníamos, que siempre transcurrían alrededor de una mesa y mantel, no podían ser más gratificantes, sobre todo porque la familia de, o sea, la figura de Fanfan era extraordinariamente fantástica. Yo no puedo dejar de decir lo mucho que hemos disfrutado, lo mucho que nos hemos reído, lo bien que lo hemos pasado y lo merecido que tiene el cariño de todas las personas que lo conocen, porque leyendo su libro se ve claramente el personaje que es, su humanidad, su talento, su capacidad de hacer que la gente lo quiera por algo. Yo creo que es una persona que deja una huella indiscutible en lo que significa Verín, y deja una huella sin pisar a nadie, que es lo importante. Así que yo no me quiero alargar mucho, porque lo importante es lo que de verdad tenga también que decir, y la figura del escritor, que es fantástico. También sé que nuestro querido amigo Gerardo ha hecho un trabajo magnífico con el busto que vais luego a ver y a disfrutar. Y solo querría, para terminar, decir que tantas veces como puedo recuerdo a don Jesús Taboada Chivite, que fue nuestro gran profesor y maestro, cuando nos decía qué orgullosos tenéis los de Verín, de ser de Verín, porque en Verín nació Viriato, Viriatus in Viria natus. Él nos contaba esa historia, que yo la hice, yo me la creí y la cuento y la divulgo tantas veces como puedo. Los de Verín tenemos que ser orgullosos de ser de Verín, porque en Verín nació Viriato. Pero ahora digo algo más, tenemos que seguir siendo orgullosos de ser de Verín, porque tenemos una figura indiscutible que es Fanfan. Fanfan, que siga la fiesta. Bueno, despois destas palabras de agradecemento e cariño, sensibilidade, que é realmente do que se trata, que é un libro dedicado, pois eso, a describir, pois, a bonomía e a sensibilidade de un ciudadano normal que se esforzou un pouquiño por ser diferente, por ser diferente. Non vou falar do libro, porque o libro, desde que está impreso, xa non me pertenece, xa pertenece ao mundo e ten que defenderse el por sí mismo. Eu aí ahora xa non teño nada que aportar. Pero sí o que me gustaría falar é o camiño de como chegou este libro a estar encima da mesa e agora o que o teñades pa saber como se forxou a historia deste libro. Pa recoller certas historias necesítanse persoas e necesítase tempo. E eu tuven as persoas adecuadas ao meu redor e o tempo tamén o tiven porque, como sempre digo, o tempo é meu. O tempo é meu. Entre as persoas e o tempo tivemos moitísimos encontros. Fanfan e eu, posiblemente, Non sei se a familia estará de acordo, pero vouno dicir. Posiblemente Fanfan falou máis comigo nestes 3 anos que falou nos 81 anteriores. Seguramente. E sempre foron uns encontros fantásticos, fantásticos, de picardía, de astucia, de intelixencia, de elegancia, aprendendo sempre, anotando, tomando nota constantemente de cada anécdota, de cada detalle. Eso sí, regados sempre con viño, de verdad, eh? Sempre con viño. Hubo semanas que non daba apañado viño po meu toco para poder seguir mollando as palabras que tiñan que saír neste libro. A denominación de orixen deberíanos dar xa unha distinción honorífica por consumo responsable, pero un pouquiño. Tamén teño que confesar que cando metín o libro en imprenta sentín así unha ausencia tremenda, unha insatisfacción, non por o que había feito, sino porque o que había acabado con el, había perdido xa. A partir de ahora gustaríame que este libro durara outros 10 anos máis por os bos momentos que levamos pasado xuntos, de verdad. Entonces, dóeme rematar a historia, pero hai que poñer un punto final algún día. Facer unha película non é mala idea. Cando eu lle propuxen o de facer un libro, el automáticamente díxome: "No, eu non, no, nada". Entón, aos 2 días, pois, xa cambiou de parecer e díxome: "Bueno, pois vou aceptar". Entonces, co teléfono, fíxenlle unha foto así que o tiña de lado e fíxenlle ese dibuixo unha mañá. Ao día seguinte mandeillo por teléfono e díxenlle: "Conóceste?" Dice: "Sí, pero non sei quen o firma". E dixen: "Fírmo eu". E díceme: "Pois faille outro a Gerardo, que ben cho merece". E fíxenlle tamén, non está aí, pero non sei se o ten na casa. Bueno, guardadinho. Guardadinho. Bueno, e entonces aí sí que aceptou iniciar este camiño, un camiño de sorpresas, un camiño de satisfaccións, un camiño... Pero bueno, todos os camiños tamén teñen buratas e teñen... Non sei. Incluso chegou un día a decirme que tú non estás preparado para escribir a miña biografía. Sí, porque molestáballe que normativizara un pouquiño a escritura, e el prefería usar esas palabras que usaba, que usou toda a vida, como legionario, como unha xaula, non unha gaiola, por exemplo. E esas cousas non... Dicía: "Non me cambies nada, non me cambies". Bueno, aí tuvemos así un pequeno rifirrafe e despois tamén teño que confesar que hai 2 semanas, cando lle pasei a última corrección, eu equivoqueime, e do ordenador fixen PDF a primeira escritura que tiña e foi a que mandei imprimir, e dinlle un libro, e el, claro, empezar a lelo, dice: "Pero si isto xa estaba correxido, xa che dixen que non era así, xa che". E dixo, e eu dixen: "Pero si é verdad, eu eso xa o correxín", e cando me din conta que lle mandei a imprenta a corrección anterior. Tuve 2 días e 2 noites sin dormir. Ás 5 da mañá mandábame un WhatsApp e decíame: "Estou co libro". Sí, pero tamén teño que dicir que estamos falando do ano 23. O día de San Ramón do ano 23 entregueille un libro en tapa dura tal cual. Nas navidades do 23 díxenlle: "A ver,. Corrixiches algo, miraches algo?" E díxome: "Non o dou lido. Énchenseme os ollos de auga." E é normal porque recorrer a túa vida e recorrer a idea dos persoeiros que aí aparecen e que falan de ti e dan a súa idea, non é fácil estar nun estado que non sea de emoción, non é fácil. Entón, seguiu o camiño nas Navidades do 25, estamos falando outro día, como quen dice, xa estaban as correccións feitas, estaban as correccións feitas. E está aí, recordar é vivir dúas veces, e Fanfan, nese apuro que lle metín, en 2 días viviu outros 83 anos. Tamén nos pillou no momento de pechar a cancela e pasar á xubilación, porque non sei se sabedes que é un cidadán que ten 59 anos, 11 meses e 7 días na Seguridade Social, que debe haber moi pouquiños en España, que o Ministerio debería dar unha homenaxe. E sin un día de baixa, ni uno. Ahora baixou o telón do traballo e a veces ahora ten menos tempo hasta para tomar un viño. Bueno, e xa nada máis. Digo que pa min foi un período fantástico, porque estar ao lado del e conviver con el, ca súa familia, que é francamente un grandísimo placer. Como decía Roberto Verino, estar ao seu lado, eso é, non sei, estar a gusto. O tempo corre tan deprisa que non botas de menos a nada, nada nin a naide. Moitas gracias. Si tedes a oportunidade e queredes ou ledes, aprenderedes, primeiro humanidade, porque nese libro hai moita humanidade. Aprenderedes sencillez, veredes imaginación, inxenio, veredes solución, constancia, traballo, dilixencia, e eso son uns pilares fundamentales que hoxe a sociedade na que estamos non nos ten moito en valor, porque as estructuras da sociedade hoxe son líquidas, non son estructuras fortes como son as de a xeración de Fanfan. Gracias unha vez máis, si disfrutades do libro, gustaríame que o critiquedes, porque a min gústame aprender, que o xuzguedes porque eu teño que aprender. Despois, ao final, os que queirades firmar o libro, como somos de Verín, pa non facer unhas colas aquí, cualquier día estamos dispostos pa firmalo en cualquier momento. O máis importante é que o leades e que o disfrutedes. Vale? Gracias. E agora Gerardo, o autor do busto, pois explicaranos a súa labor. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Quero, dice que de mal nacido non ser agradecido. Entonces quero lle agradecer ao Moncho, Fanfán, eu sempre chamei Moncho, que haya confiado en min e me diera esa oportunidade para facerlle ese busto. A verdade é que púxenme a el e as horas pasábanseme enseguida, porque cando se fai unha cousa con cariño, e sobre todo para un amigo, o tempo faise corto, enseguida se vai. E incluso, cando é así, atrévome a dicir que hasta as cousas salen un pouco mellor, non? Despois, por outro lado, quero agradecerlle profundamente que un traballo que saliu das miñas maus entre por a porta grande da casa del. Deseo que o disfrute moitos anos en compañía de toda a familia. E que sea un recuerdo perpetuo para novas generacións que veñan. Por outro lado, tamén quero agradecerlle a unha persona que está aí entre o público, tal David, da Puebla de Sanabria, que foi o que me felicitou, ou que me facilitou, perdón, a madeira para facelo, unha madeira de nogal estupenda. Sobre ela esculpín a cara, a faciana do Mocho de Fanfán e intentei expresar nela esa nobleza que el ten e ao mesmo tempo esa picardía. Non sei se conseguín. Ustedes o verán ou dirán. E como suele dicir, vale máis unha imaxen que mil palabras. Entonces vou a proceder a destapar o busto, que ustedes juzguen. Eu puxen todo da miña parte, mellor non o sei facer. Así que, moitas gracias. ¡Bravo! Si olvidábaseme de dicir que logo estará exposto arriba para que ustedes o vexan mellor. Eh? Ahora vou a tocar un bolero que me pediu Fanfán expresamente, dixo: "Quero que me toques Piensa en mí", de Agustín Lara. Empezaré, se hai un médico entre o público ou varios, que suban ao escenario se me ven cambiar de color é que me está dando un espasmo emocional. Isto que vos vou ler non o saquei da inteligencia artificial, saliu genuíno e da inteligencia natural. Teño testigos de facelo así, porque lle paguei por facelo a un consejo de sabios. En primer lugar, a miña gratitud a Roberto Merino. Xa nesto dan unhas palmadas aquí. Cando lle fomos pedir que presentara o libro a Roberto Merino, nin preguntou nin a hora nin o día. A súa contestación foi veloz: "Contar comigo. Yo por Fanfán hago lo que sea". Moitas gracias. Miña gratitud para Delmiro e a todos os que cos seus apoios diron información do que de min sabían. Un día, tomando un viño da mediodía, díxome: "Hai que escribir un libro de parte da túa vida". Ao primeiro neguei e díxenlle: "Que fixen eu?" Mereceu un libro. A segunda mediodía, e con outro vaso de viño, insistiu e animábame: "Quéroche escribir e que o leas en vida. E que o que se escribe queda aí e lese". No tercer vaso de viño, non sei se lle botou algo, e fun cambiando de opinión e díxenlle: "Si queres que o lea en vida, faino pronto, que xa estou na lista de espera". Leín o libro, sencillo e ameno. Todo é verdad o que alí se dice. Os personajes foron e son reales. Aínda queda moito que contar da miña vida. Se podes, dentro de 20 ou 25 anos, fai o segundo tomo. Eso tampouco. Xa non sei o que fai. Eu mismo outra vez. A miña gratitud tamén a Gerardo por o busto. Cando me dixo, pensei que tiña que estar moitas horas sentado nunha silla quietiño, contemplándome e sacando talladas de madeira do tronco hasta conocerme. Pero non foi así. Levoume a sacar unhas fotos e sin o meu acto de presencia sacoume mellor que nas fotos. O que sí, avisoume varias veces e toda a semana que vai a cortar o pelo pa que o leve como o ten o busto. O que vos digo a todos vos, quero compensaros cunha frase máis añadida a da miña gratitud, é a da satisfacción. A satisfacción de ver amigos e conocidos que viñeron de fóra a ver aquí o meu Verín querido, ver aquí as miñas dúas netas, a Nuria Candela. Gracias a todos. Chegou o momento da publicidade. Poucos minutos. Gracias a todos por a súa aportación a este acto. Ao Concello de Verín e aos apelados. A Roberto Merino por o seu viño blanco e tinto. A Tinto, o Monaguillo, por os seus viños, blanco e tinto. A Panadería Álvarez da Caridad por as súas empanadas. A Lisardo, gerente de Aguas de Cabreiroá, polas aguas. Ao restaurante Brasil, que xa non se dedican a facer este tipo de eventos e dixéronme: "A ti facémoscho". Tamén non sei se cobrará. Ao Fernando de Imprenta, aos conjuntos musicales, Santi Santos, que penso que é dos Moneros de Madrid. De Ferrol. Aos.